Non vou a ir por unha cuestión de principios, de defensa do mundo local, Así explicaba a presidenta da Deputación de Pontevedra a súa decisión de non asistir ao Parlamento galego a presentar os orzamentos provinciais. Carmela Silva saía hoxe o paso das críticas de Partido Popular e BNG pola súa ausencia. Por que temos que ir ás deputacións provinciais a dar conta do noso orzamento a outra administración? Por qué? Por qué? Por que temos que ir? Acaso vai o presidente da Xunta ao Senado, que é a Cámara Territorial, a dar conta dos seus orzamentos? Non, onde dan conta do seu orzamento? No Parlamento. E onde o dou eu? No meu Parlamento, que é o Pleno da Deputación. Silva referiuse á Constitución española, que recolle os principios de autonomía e suficiencia financeira das entidades locais. Recordou, ademais, que non é algo obrigatorio. Oiga, por que nos tratan a nós como fillos pequenos das administracións? Isto que é? O sea, eu fago por unha cuestión de principios. A presidenta pontevedresa non asiste á Comisión Orzamentaria do Parlamento dende o ano 2017. Así as cousas, asegurou estar sorprendida polas críticas de populares e nacionalistas, cos que gobernan a Deputación. Eu quería ver a esa xente que din esas cousas con tanta indignación, con tanto teatro, si o Goberno do Estado aprobara unha lei que dixera que as comunidades autónomas teñen que ir ao Parlamento a dar conta dos seus orzamentos. Se imaginan vostedes o que correría? Queren ir contra a autonomía, as comunidades autónomas que tenen competencias, verdad? Que dirían eso? Silva si quixo matizar que de comparecer empregaría a súa intervención para presumir dos logros conseguidos na provincia de Pontevedra, comparando as súas contas coas da Deputación de Ourense.